eu. Pasa. Buenos días, Aitana. Bos días. E dime, por que queres este traballo? Pois levo soñando con ese traballo dende que sou pequena e esforceime moito ata chegar aquí. Moi ben, fálame un pouco de ti. Pois eu comecei a estudar na universidade e para gañar un pouco de diñeiro comecei a traballar cos meus pais nunha granxa. Esta escaleta. 10 minutos máis tarde. Moitas grazas, Aitana. Quero che decir que estás contratada. Moitas grazas por esta oportunidade. Nada. Seguridade. Lévate esta mano educada á miña vista. Estás despedida. E logo, que fixeches? Yo nada, pero había una chica que es una campesina y la otra baila con trato. E por que campesina? Por que galega? Eso é un bruxizo, que o sepas. Eso non pode ser. Non te fai menos. Lingua de tradición, lingua de futuro. Galego nunca será un erro. Ego abre portas.